Mar saca a licitación a redacción dun estudo de viabilidade para dotar de pantaláns e novas ramplas de varada ao Porto de Aguiño. O obxectivo é buscar a solución máis axeitada que permita dar servizo aos profesionais e ao tempo mellorar o abrigo do Porto. Acabamos de licitar o facer un proxecto para estudiar tanto a hidrodinámica da zona como a posibilidade de colocar pantaláns ou que teríamos que facer para darlle seguridade ás embarcacións, non? É o paso previo, o proxecto xa está licitado, ahora adxudicaremos o desenvolvemento destes proxectos e espero que poidamos encontrar unha solución, porque o que nos buscamos é ter unhos portos cada vez máis competitivos que lle faciliten máis a vida aos profesionais do mar, pero que non se poden facer obras no medio marítimo sin os estudios suficientes e necesarios que avalen que aquelas inversións que se van a facer pois responden ás necesidades que ten o propio sector e tampouco perxudiquen a actuación que se faga ao resto dos bancos marisqueiros. Coa redacción do proxecto e a súa posterior execución, a Consellería dará resposta á demanda da confraría, que dende hai anos ten solicitado a Portos estas infraestructuras para garantir a seguridade dos traballadores e unha maior operatividade. Necesitamos ese pantalán porque aquí é unha zona de costa, como todos sabemos, é darlle un poquinho máis ao resto das cousas de Porto, de reactivar un poquinho, porque a verdade é que tal e como é Aguiño en sí foi a historia de Aguiño, hai que vir atrás e ver que é un porto con referencia a nivel incluso europeo en pesca e marisqueo, e debemos de darlle máis auge para que así pois a xente tamén, non solamente a xente do mar que o necesitamos, sino a xente que viña de fora tamén vexa isto como se merece. Tras a súa visita a Aguiño, a conselleira desprazouse ata a Pobra para anunciar tamén o inicio dos traballos para o estudo de correntes na zona portuaria, de cara á futura ampliación do atraque do peirao comercial. Ambos os dous proxectos suporán un orzamento total de 126.000 euros.